O sábado pola mañá no Salón de Plenos de Cambados todas as miradas estaban postas no edil de Cambados Pode. Como sucedera no 2015, o voto de José Ramón Abal era determinante para decidir se sería candidata do Partido Popular Sabela Fole ou o do PSDG Samuel Lago quen levantaría o bastón de mando. Abal levantou a man para dar o seu apoio ao alcaldable socialista e o público estalou en aplausos. É unha honra e tamén unha responsabilidade que tomo con profundo compromiso e dedicación cara ao servicio público. A miña visión para Cambados baséase en 3 piares fundamentais: progreso, igualdade e benestar. A incógnita mantiverase pro público ata o último momento, pero tralo pleno Abal explicaba que pouco antes da medianoite chegaran a un acordo verbal para reeditar o cuatripartito. Me deron a palabra de que non me iban a fallar, que confiara plenamente neles. Todos os grupos políticos, escoitando as persoas tanto duns partidos como doutros, fomos falando, fomos escoitando as diferentes propostas que nos iban facendo e o que pasou nestas últimas 36, 48 horas foi o que decidiu que nos volcáramos hacia a esquerda. Segundo adiantou o edil de Pode, el asumirá as responsabilidades de no turismo e obras que xa tiveran no mandato 2015-2019. Tamén terá unha liberación, un acordo froito de duras negociacións que se mantiveron abertas ata o último momento e que agora continuarán para deseñar a nova etapa do cuadripartito. O pacto xa temos avanzadas cuestións, temos en cuestións programáticas temos moito avanzado porque realmente temos moitas cousas en común nos nosos programas, as 3 forzas de esquerdas e tamén José Ramón Abal. Queremos que sea un goberno equilibrado, queremos que sea un goberno no que todo o mundo se sinta cómodo. Creo que cando hai vontade, hai entendemento. Nós tivemos vontade no 2015, tivemos vontade no 2019 e tivemos a mesma vontade agora no 23 e conseguiuse. Era moi importante consolidar o cambio. Tiñamos claro que se podía formar un goberno alternativo ao Partido Popular. Queríamos que se formara ese goberno. No momento que Samuel dou o paso, estivemos aí os primeiros e seguiremos estando para que sea un goberno estable, duradeiro e con un programa acaído para todas as veciñas e veciñas. Despois da sesión de investidura vivíronse momentos de certa tensión. José Ramón Abal tivo que saír pola porta lateral do Concello Cambadés, momento no que varios veciños intentaron ir detrás, increpando pola súa decisión.